Non actividade de ordenar imaxes, temos unha secuencia de imaxes desordenadas e o noso traballo é pois colocalas. Para creala é algo moi sinxelo, teríamos que ir a engadir recurso interactivo de H5P e seleccionar esta opción, imaxe secuencia. Para levar a cabo temos que poñer o título que queremos que apareza na aula virtual, a pregunta que o alumnado pode ver unha vez que accede á actividade e unha descripción alternativa, ¿no? Que dice que hai que na seguinte lista se ordene correctamente. En cada unha das opcións de imaxes pois temos que seleccionar a imaxe, es decir, opción 1, poñerlle o nome, o nome da descripción, pode ser un texto máis extenso. Na segunda igual, cargar unha imaxe e poñer a descripción da mesma. Unha terceira imaxe tamén teríamos que cargar e poderíamos engadir todas as opcións que nos queramos. Unha imaxe, isto sería o futuro, non? Esta imaxe sería... E máis podo acompañar cada unha destas imaxes cun audio. Ben, dunha páxina web, cuxo enlace colocaríamos nesta icona, ou ben cargado pois do noso ordenador, non? Podríamos ser unha especie de explicación que podría ir xunto coas imaxes. Para finalizar, como sempre, a lingua de navegación, neste caso non permite, procedemos e salvamos. Guardamos e presentamos. Imos ver a imaxe, a actividade de imaxes anterior, pero agora con un exemplo máis, non? Pois sería paleolítico, neolítico e dos metais de futuro. Comprobamos, vemos que é totalmente correcta.